E temos que parar esta desfeita, custe o que custe. Amigos e amigas, sabemos que vivimos tempos duros, nos que non valen nin medias tintas nin ambigüedades. Hai que rebelarse contra as políticas inxustas nas rúas e nas institucións. O BNG estivo na rúa e o 21 de outubro a voz que di non aos recortes ten que estar tamén nas urnas en apoio ao Bloque Nacionalista Galego. Sabemos ben os nacionalistas que a democracia é máis que ir a votar. Pero o voto é parte da democracia. Houbo quen deu a súa vida para que nós teñamos o dereito a decidir quen nos ten que gobernar. É claro que hai que ir a votar. E estas eleccións están abertas. E moi poucos votos poden decidir o futuro. Lembrade o que pasou en Santiago de Compostela. 14 votos deronlle a alcaldía ao señor Conde Roa. E isto sábeo moi ben tamén o Partido Popular. E xa vedes, está nervioso e disposto a todo con tal de manterse no poder. A súa campaña, unha campaña indigna, sen escrúpulos, xogan a manipulación, a burda propaganda e mesmo a difamación de persoas honestas que son inocentes. E frente a eles, que sementan lixo e que nos difaman, nós seguimos defendendo alternativas para sacar adiante a Galiza e con orgullo de ser do BNG, a casa común dos nacionalistas, das persoas que seguimos fieis á idea de que Galiza precisa forzas propias, sen obediencia nin a Madrid, nin a Bruselas, nin a Troika. Amigas e amigos, nós sabemos ben que o BNG non é ningún híbrido, ningún transxénico. É produto autóctono 100% galego. Moito, moito ánimo. Que viva Galiza Ceibe e que se enteren o 21 de outubro que non van a poder con nós. Adiante co BNG.